No pleno de luns, o goberno chantadino viuse na obriga de retirar para outro día a proposta que levaba para municipalizar as piscinas da vila. Os nacionalistas e socialistas queixábanse onte de que o grupo de Manuel Varela só contara co voceiro do PP para falar deste tema. Onte pola tarde reuníronse todos os grupos da corporación. Nos, concretamente na comisión informativa do mércores ou xoves, habíamos presentado un pequeno estudio de os ingresos que producía a piscina e os gastos, non? E naquel intre se quedou de ter para o lunes, incluso sobre a unha e media, bueno, pois o informe de gestión e o regulamento, non? A verdade é que se tuvo pois en torno ás dúas, eso non dá tempo a lelo, pero bueno, había unha comisión formada por pois, o arquitecto municipal, unha persona das escolas deportivas, o concelleiro de deportes, a concelleira de servicios sociais, eu mesmo, o portavoz do PP. Que pasa? Que no seu momento, bueno, pues un pouco xa con apuro, se nos dicía por parte dos servicios económicos que era imprescindible facer ese tipo de comisión, que chegaba un membro da oposición. Naquel intre comentaba, digo, bueno, por que non ven un membro de cada grupo político, non? Para desa maneira estar máis informado de o que se está a realizar e a facer. Que é o que vamos facer agora? Onde tuvemos unha reunión, vamos a añadirlle a comisión esta de elaboramento do plan para o tema da piscina, pois concretamente a concelleira do PSOE Raquel e o portavoz dos non adscritos Piñeiro. Entón, esa comisión estará cos membros que estábamos, máis estes dous, e despois para informar a propia secretaria do Concello. Pero non pode estar, digamos, metida na comisión, pero sí para informarnos antes de que isto volva a pleno e que vaya o suficientemente detallado e mascado, por así decirlo, para que non haxa dúbida ningún. No que sí coinciden todos os grupos é que as piscinas sexan de xestión pública e que sexa o mesmo Concello que tome as rendas para seguir co servizo. O concelleiro de Deportes que estuvo traballando arreo durante moitos días para conseguir pues, o que de alguna maneira está conseguido, que non vai servir e que serviría de guía absoluta para facer un informe económico e un informe de gestión adecuado. E a partir de ahora, bueno, probamos de dar a máxima rapidez posible e esperemos que a mediados da semana que ven o máis tardar estemos tendo un pleno extraordinario para aprobalo definitivamente. Pero para iso hai que facer estudos, xa que hai que cadrar os ingresos cos gastos, senón incluso tería que pechar. Si somos capaces de aumentar os socios a 600, 620, 630, e si somos capaces de mellorar, digamos, o funcionamento da piscina, que eu non sei dicir se é viable ou non, nos entendemos que sí, e que tamén é imprescindible aforrar en enerxía. Eu podo lle dicir a que nos este escoitando que a piscina está consumindo en torno entre os 5.100 e os 5.500 euros ao mes de electricidade. A nos parece nos unha salvajada, non? Todo eso queremoslo reducir tamén e despois de facer esas modificacións probablemente teñamos que facer un aumento de cuotas de socios, que se falaba dun 20%, pero probablemente nos podemos quedar un pouco por abaixo e facela rentable da seguinte maneira: os ingresos que teña a piscina queden para os costes, que non den nin pérdidas nin beneficios, porque senón, ao non ser servicio básico e a través da lei de estabilidade presupuestaria, calquer tipo deste servicio que provoque que haxa inestabilidade presupuestaria, para entendernos, pois habría que pechalo, non? Eso non vai, esperemos que non sea o caso, nin moito menos, non? Pero o que temos que facer é o estudio económico axeitado para que, insisto, os ingresos cubran os gastos.